A Corporación de Ribeira debaterá en pleno a aprobación dos orzamentos para este 2022. O alcalde do municipio presentou esta maña o presuposto que conta con 33 millóns de euros e afirmou que de responsabilidade é necesario aprobar o documento. O Salón de Plenos do Concello de Ribeira collera o vendeiro luns día 21 unha sesión extraordinaria para debater os orzamentos municipais. Trátanse dos presupostos para o actual exercicio ou 2022, que en termos homoxéneos alcanzarán os 33 millóns de euros, os segundos máis altos de Ribeira. O alcalde da localidade, Manuel Ruiz, sinalou que é unha data extraña para a aprobación deste documento, pero que é un paso necesario para chegar a 2023 coas contas en bo estado tendo en conta a situación económica actual. Pois ben, eh, si falamos dun presupuesto prorrogado nun período de inestabilidade é a peor situación das que se pode dar. E, polo tanto, esa situación non só agrava a situación económica do Concello ese mesmo ano, en este caso no ano 22, sino que tamén a vai a agravar no futuro. Por que? Porque de non aprobar presupuestos no ano 23 co desfase de precios que hubo nos anos 21 e 22, pois lógicamente, vai estar absolutamente desfasa, desfasado coa realidade económica. Pois ben, se si isto é así e, e xa estamos falando do contexto no que nos movemos, non aprobar os presupuestos por unha parte, pois implica non poder pagar todos aqueles gastos non consignados que van vencellados ao aumento do prezo da enerxía. Ruiz sinala que no caso de que non se dé a luz verde estes orzamentos non se poderán aprobar gastos enerxéticos por valor de entre 340.000 e 40 euros, nin tampouco poder usar os 970.000 euros dos fondos do Estado. Que precisamente dá para poder solucionar o que son as grandes, digamos, obligacións que ten o Concello en este ano 22. O que antes decía, costes energéticos e a subida do personal con unha última, eh, digamos, decisión do Goberno que nos obliga aos Concellos a aumentar aos nosos funcionarios o 1,5% de, eh, de eh, seu salario. Por lo tanto, aprobando presupuestos, vamos a deixar o que o Concello con todas as súas obligacións saldadas e tamén cos seus compromisos, cos seu personal saneado. Que sinala que este orzamento busca adecuar os ingresos do Concello e os seus gastos, xa que o visto bo implicaría incorporar todos os créditos que lle concederon ao municipio, como o Plan de Sostibilidade Turística, o PIREP ou a mellora da digitalización. Salvo que estou comentando, O que cambia dos presupuestos con respecto a un presupuesto prorrogado serían o poder aumentar 105.000 euros para o SAF, eh, decir, o servicio de atención que temos eh, domiciliaria, máis de 20.000 euros para as axudas de comedor, que tamén creo que é unha cifra importante, dous compromisos presupostarios que tiña o Concello debido a acordos plenarios, como é o estudio da carretera que vai entre Frións e Xarás e que foi solicitada en este pleno. Ademais do monumento, homenaxo ribeirenses represaliados na Guerra Civil e unha axuda extraordinaria para a compra dunha nova traiñeira para o Club de Remo. Ruiz afirmou que sería grave non aprobar este orzamento no que nesta ocasión non puido chegar a acordos coa posición, algo que se xe fixo nos últimos anos. Pero lle podemos dar o que solicitaban. Non? Melloras, pois, eh, eh, moitas delas tiñan que ver con inversións, pero outras precisamente tiñan que ver con acordos co personal, etc. etc. Pero que este ano a miña capacidade de negociación era nula porque se si eu teño 900.000 euros, se eu teño deudas xa por 900.000 euros que non son deudas que teñan que ver con unha decisión política de quen fala, senón que por unha parte é o incremento dos precios do coste energético e por outra parte a subida que o goberno acorda do 1,5%, eu non tiña capacidade de negociación. O Pleno da Corporación tratará a aprobación da proposta do goberno local do orzamento 2022 o luns no Pleno extraordinario.